Un ano máis, Properdis e ENCE traballan xuntos para loitar contra un dos problemas que máis afectan a natureza galega, os incendios forestais. As ecobrigadas de amigos traballan man a man no proxecto ENCE Prointegra, que busca impactar positivamente na conservación dos montes e parcelas rurais dos municipios de Pontevedra, Poio e Marín, para previr os danos que poden causar os lumes na natureza. Estes equipos multidisciplinares cualificados están especializados en sectores como forestal ou o mantemento de espazos verdes e xardíns, co obxectivo de xerar oportunidades laborais para as persoas con discapacidade intelectual ou en risco de exclusión social. Os dous piares do programa son as actuacións tanto no terreo forestal como na rede viaria da contorna, así como as actividades de sensibilización dirixidas a escolares sobre a prevención de incendios, como a realizada en xuño no CEIP Xunqueira 2. Accións nas que as persoas con discapacidade intelectual son condutores e parte activa das distintas actividades. Porque coidamos dos nosos coidando do noso.